Vale. O que falábamos antes de como as catalogamos, hai distintas posibilidades. Nos utilizamos unha aproximación o máis universal posible, que se igual aquí, que no centro de África. Entón, catalogamos en dous grupos. As que se alimentan só da atmósfera, vale? Todos os nutrientes e auga só chega da atmósfera, esas chamanse ombroxénicas. Ombro significa atmósfera, vale? As que se alimentan fundamentalmente da auga que ven polo solo, chamámoslle mineroxénicas, porque se alimentan dos minerais, vale? E despois hai unhas mixtas, que empezan como mineroxénicas e que medran tanto que empezan a alimentarse só da atmósfera. Entón, eran mineroxénicas, pero agora son ombrotróficas. Tanto as ombroxénicas como as ombrotróficas están no máximo nivel de protección da Unión Europea, vale? Son ecosistemas ou hábitat prioritarios, que non están, moitos deles, na maioría do sur de Europa, pero sí están en Galicia. Vale, bueno, isto é un pouco o mesmo, vamos a avanzar. E onde estemos? O que falábamos antes, podemos atopar calquera turbeira ou calquera algaña en todo o territorio, pero hai sitios onde hai unha maior concentración, non? Por condicións mesoclimáticas ou microclimáticas en algúns casos. Temos tres unidades fundamentais, que son as turbeiras asociadas ás montañas interiores do oriente e do oeste, vale? As turbeiras asociadas ás montañas litorais, e un caso particular, excepcional por súas características, que son as montañas setentrionais. Vale? Evidentemente estamos aquí, onde estamos agora? Aquí. Vale? Forman parte deste grupo. Por que as temos en eses sitios en concreto? Porque se dan esas combinacións ambientais que facilitan que teñamos solos con moita auga, con pouco oxígeno, temperaturas baixas, moita humedade, pouca actividade microbiana. Asociada a que? Bueno, nas zonas de montaña, porque son captadores de humedade, e son zonas máis frías. E en moitos casos tamén son zonas onde comenzan os principais corpos dos sistemas hídricos do país. Vale? Entón, temos todas as características necesarias para que sean bons sitios para a formación das turbeiras. Que tipos de turbeiras temos? Pois temos turbeiras que dependen de que nun momento determinado, nun sitio, pasou por ali un glaciar. Por que? Como dixo Marcos hoxe por a mañá, o glaciar vai mobilizar material e vai no acumular nun sitio. E cando acumula nun sitio, o que fai é impermeabilizar a saída da auga natural. Por exemplo, isto que vedes aquí marcado, este é un material, é un cordón morrénico que pechou a saída da auga. Entón quedou embalsada. E aí formouse unha turbeira na zona dos Ancares. Aquí que fixo o glaciar? Furou. Pasou, fixo un burato, sacou todo o material e deixou unha bañeira na Rúa da Lucenza, no Courel. Despois temos outras que dependen de como funcionaron os ríos no seu momento. Os ríos tenden a evacuar auga cara aos laterais, formando terrazas de inundación, que son moi propicias para que sexan colonizadas por vegetación facilitadora da formación de turbes. Ou temos esas que están na cumbre, máximo nivel de prioridade na Unión Europea, que chamamos turbeiras de cobertor, que están na cumbre. Por tanto, só poden recibir os seus alimentos da auga de chuvia. A auga do solo non sube. Vale? Por tanto, só poden alimentarse do que lles cae na atmósfera. Vale? E temos distintas tipoloxías. Esta turbeira, este tipo de turbeiras no mundo mundial, hai nas cornisas oceánicas do oeste das Illas Británicas, unha zona moi pequeniña na Península Escandinava, unha zona ainda máis pequena na Bretaña e nas serras do Xisclar. Bueno, nas serras secundarias. En todo o mundo. Vale? Vale, despois temos esas mixtas, que empezaron dunha forma e acabaron de outra. Esta que falamos hoxe no campo, esta turbeira, ten 9 metros de espesor de tubo. Vale? 9 metros. Ten un abombamento, que fai así, con 9 metros e 10.000 anos. E cada centímetro desa turbeira ten 10 anos. Entón eu collo un testigo como de hoxe, corto cada centímetro e podo recuperar a información ambiental dos últimos 10.000 anos en seccións de 10 anos. Isto teria que ser un monumento natural e teria que estar hiperprotegido. Vale? E, sin embargo, forma parte dunha concesión mineira. Vale?
fixados, distribución desas turberas de cobertor e das turberas elevadas según a Unión Europea no momento que se fixo o gran proxecto GALF, según eles, esta era a distribución que había delas. En realidade a distribución é esta, vale? Falta aquí estes dous puntos, isto non existe e falta isto daqui. Por que pasa iso? Porque estes dous tipos de turberas se consideran turberas hiperatlánticas, vale? Existe un prexuicio tamén na comunidade científica de que a Península Ibérica é sol. É praia. É paella. Vale. É paella. E, por lo tanto, non poderían existir as condicionantes ambientais necesarias para que se formen. Claro, nós estamos no Atlántico, non estamos no Mediterráneo. Vale. E hai outro grupo novo, que tamén é valor prioritario para a Unión Europea, que son as turberas boscosas. Supostamente tampouco había, vale? As turberas boscosas non son máis que turberas, pero que a súa comunidade principal é un bosque, vale? É arborado. A que estivemos hoxe vendo, posiblemente nun tempo se convirta nunha turbera boscosa, vale? Máximo nivel de prioridade. Esta é a distribución tamén, según Europa, desas turberas en Europa, vale? Eso non existe, xa está comprobado que non existe. E aquí xa temos localizadas 3 zonas. Vale? Entón, claro, se ti queres facer calquer proxecto de xestión ambiental e non sabes todo isto, é imposible. Vai quedar fora e vai sufrir, seguro. Vai pasar algo en algún momento. Entón, os inventarios son importantes. Vale, que nos toca? Vale, entón vamos a por que son importantes as turberas, eses valores intrínsecos que teñen, non? Eses servizos ambientais que nos proporcionan as sociedades humanas. Bueno, o primeiro é isto, non é unha turbera, non é unha terra fósil, senón que é unha paisaxe en evolución, un enorme organismo vivo con miles de anos. Que quere decir isto? Bueno, pues, fundamentalmente o que quere decir é que é beligerante e é caprichosa a turbera. Por qué? Porque a vida é caprichosa. O sea, é un solo que non se forma por evolución dunha rocha, formase por evolución dunha comunidade biolóxica. E a vida é caprichosa, porque a veces aparecen, a veces non aparecen, desaparecen, vale? E por que é beligerante? Porque a diferencia de moitos ecosistemas, cando sufre un impacto, ten capacidade de resposta. O sea, por exemplo, se collemos un manglar, cando nun manglar hai un impacto moderado, o manglar desaparece e aparece noutro sitio. As turberas non, as turberas permanecen aí. Salvo que, claro, collamos e quitemos a turba nunha mina. Eso non é imposible superar, non? Pero teñen esa capacidade de resiliencia. E iso para nós é vital, porque esa capacidade de resiliencia é o que está evitando que neses momentos, nese marco de crecemento climático, non estemos xa 4 grados por arriba da temperatura. Son as turberas as que están facendo eso no planeta. Bueno, eses valores podemos agrupar tanto en valores ambientais, como culturais, como científicos. Vamos a ver algún deles. O primeiro, para nós, importantísimo, necesitamos auga de calidade. Bueno, pois, os principais filtradores do sistema natural da auga son ese escaso 3% de turberas do planeta son os principais depuradores da auga. Por que? Porque teñen moita materia orgánica que é moi reactiva, entón todo o que chega con esa auga queda atrapado por a materia orgánica e a depuran. Pero ademais, como son esponxas, controlan como soltan esa auga, evitan, por exemplo, as riadas. Vale? O sea, nun territorio onde hai moitas turbeiras, inda que haxe un período de seca durante o verán, non hai falta de auga, porque van soltando esa auga pouco a pouco ao longo do ano. Vale? Entonces as turbeiras estas da lo de arriba condicionan a auga que nos bebemos aquí na... Efectivamente. Condicionan no sentido en que a limpan. A limpan. De feito, en algúns sitios están traballando construindo estructuras parecidas ás turbeiras de forma artificial en zonas onde hai grandes problemas de gando e de nitrificación para que pase auga por aí e haxe unha primeira depuración. E despois os sistemas de depuración estándar e ese é máis fácil acadar o nivel óptimo, vale? Estáse utilizando, sí. As tomas de auga, como se chama eso? Como funciona? Esta captación de auga pode drenar de alguma maneira as topeiras? Depende como se fagan, sí.
Non, se están abaixo da turbeira, non. Porque as captacións que van captar é o que solta a turbeira. O problema é se están antes da turbeira. Vale. Que le están quitando a... Claro, aí está o problema. Claro.